Ariel's hands. Hand built, feito a mão. Hand knitted, tricotado a mão. Paso fios por entre os dedos dunha mão. A outra mão axuda a tirar deles. Fios independentes sen tecer. E van ao chão. E fan unha morica. Unha incerta estrutura de aire e posibilidades. Domeable máis que se fora ouro. Máis valiosa que a paciencia. Máis das nubes que a de min. Thank you.